Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Un día máis na radio e na televisión de Cerceda, hoxe, martes día 9 do mes de xullo. Falaremosles hoxe das actividades deportivas e culturais e dos cursiños de informática. Este mes, durante todo este mes, están en plazo para inscribirse. Recordaremos o calendario festivo do Concello con todos os actos, eventos de ocio, principalmente festivos, que haberá nos próximos días. Falaremos de un campamento digital que organiza o Aula CEMIT para nenos de 9 a 13 anos, de xeito gratuito, e tamén falaremos do Día das Letras Galegas do ano que ven. Falaremos delo porque a Real Academia adicará as cantareiras e a poesía popular oral as vindeiras letras galegas, e aí hai dúas protagonistas, dúas mulleres de Cerceda. Deso falaremos tamén das subvencións municipais para deportistas, entidades deportivas, culturais e AMPAs que durante esta semana teñen aínda plazo aberto. Falaremos da recollida de plástico agrícola que haberá o vindeiro luns e a ITV de Maquinaria Agrícola que estará na Silva a finais deste mes. Do campamento de verán comeza unha nova quenda esta semana e do programa de turismo do Inserso que ten aberto plazo de novo e de unhas xornadas de formación para cuidar e cuidarse. Comenzaron a pasada semana, estivemos ali na presentación. Recordamos o horario de verán do Punto Limpo e do programa de benestar en balnearios da Xunta. En Cantos Deportes falaremos de Atlética Silva Ordes que rematando a temporada tiveron campeonatos galegos e tamén un campeonato de España sub-18 no que estiveron presentes. De eso falaremos como do tempo. Para mañán seguiremos con tempo revolto con esa borrasca que está pasando que nos aportará nubosidade e algo de chuvia. Como decíamos ao principio, falaremos das actividades deportivas, culturais e os cursiños de informática porque durante todo este mes de xullo está aberto o plazo para anotarse nestas actividades deportivas, tamén culturais, que organiza o Concello ao longo da próxima temporada 2024-2025. Poden apuntarse polas mañáns de xeito presencial no rexistro do Concello ou, se queren, a través de sede electrónica dende unha tablet, un ordenador ou un teléfono. Tamén está aberto o plazo para os cursiños de informática e de uso e manexo do teléfono móvil. Hai cursiños de informática para adultos e para nenos, tanto en Cerceda como na Silva. Os cursos de informática para adultos serían unha parte básica onde falarían de procesadores de texto, de edición de fotos, de internet, de correos electrónicos, etc. E tamén habería outro para, en este caso, nenos, donde xa se faría outro tipo de temática. En este caso, para nenos sería o manexo do rato, teclado, xestión de arquivos, mecanografía, procesador de texto, etc. Si vostede quere notarse, lembren que estes cursos de informática de uso e manexo do teléfono móvil son gratuitos. Poden anotarse tamén na planta baixa do Concello no rexistro ou por sede electrónica. En canto aos cursos de aprender e usar o teléfono móvil, se organizan cursos ao longo da próxima temporada en varios locais sociais que hai espallados por todo o Concello. Hai cursos no local social da Baixa de Cerceda, que son os mércores, no local social da Silva, que son os venres, en Cerceda os mércores, en Encrobas en Pontoxo os martes, en Meirama na Antigua Escola os mércores, en Queixas tamén na Antigua Escola os venres, en Rodís os martes ou en Xesteda no local social tamén os martes. En canto a estes talleres de uso e manexo do móvil, pois se aprenderán os axustes básicos das chamadas, guardar contactos, volumen, axustos avanzadas como poden ser instalar aplicacións, datos Bluetooth, Wi-Fi, os sergas, pedir citas médicas, etc. Interesantes estes cursiños de uso e manexo do teléfono móvil como WhatsApp ou redes sociais para adultos e que, en este caso, se fan ao longo de todo o ano nos locais sociais. Para anotarse, para inscribirse agora ao longo de todo este mes de xullo, están a tempo de facelo. Poden facelo na planta baixa do Concello no rexistro ou por sede electrónica, por internet, na web municipal www.cerceda.org.
Máis temas, falamos de festas, as vindeiras no Concello, actos festivos musicais este venres que ven, día 12 de xullo, venres 12 de xullo, hai música en directo no albergue da antigua estación de tren, albergue de Queixas, a 7:30, chamado Tardeo con música en directo co grupo chamado Los de la O. E tamén este venres que ven, venres 12 de xullo, a Comisión de Festas de Meirama organiza agora chamado Meirama Sound. Estaba previsto facer unha homenaxe aos 90, pero agora se chama Meirama Sound e a partir das 6 da tarde xa verá xogos tradicionais para todos e terá lugar tamén este venres o primeiro concurso de tortilla de Meirama con degustación para todos os asistentes. Tamén estará a música a cargo do DJ Teo. E pola noite, a sorpresa nesta festa de Meirama, desta Comisión de Festas de Meirama, do Meirama Sound, para a noite deste venres, a sorpresa é que vai a estar en Meirama o combo dominicano e tamén un DJ. Combo dominicano e DJ para rematar este Meirama Sound, este venres, día 12 de xullo en Meirama. Máis adiante, o domingo que ven, día 14 de xullo, é o San Cristovo na Silva. Tamén xa teñen todo preparado, a Asociación de Veciños da Silva, o San Cristovo, hai misa solemne ás 12 do mediodía na honra ao San Cristovo, seguido da procesión polas rúas da Silva con vehículos engalanados. Haberá premios para o mellor camión, ciclomotor, tractor, turismo ou furgoneta que vaya engalanado. Haberá sesión vermú coa Orquesta Galia que dará paso a un gran xantar no campo da Feira das Nenas, nunha carpa, donde os tickets para xantar aínda poden retiralos nos establecementos da Silva ou por teléfono no 679 96 25 36. Pola noite deste vindeiro domingo hai unha gran verbena coa Orquesta Galia. E tamén tivemos coñecemento xa do Carmen en Rodís, que será o 16 de xullo. O 16 de xullo, a semana que ven, o Carmen en Rodís, o día propio. Será cunha misa a 1 da tarde, misa na honra a Virxen do Carmen, e despois, antes do vermú e durante o vermú, estará o grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda. Na sesión vermú despois, e na verbena, estará a cargo da Orquesta Fuego Galicia, todo organizado polo equipo de fútbol do Rodís e da Asociación Carballo Jordo. Eso para o Carmen en Rodís, o próximo día 16 de xullo. Máis adiante xa chegan as festas do Carmen en Cerceda, 19, 20 e 21 de xullo, donde o venres 19 hai misa solemne a 1 na honra a Virxen de Fátima e na sesión vermú o grupo Dilema. Pola noite, verbena o venres ca Zona Cero, co grupo Zona Cero e disco móvil Impacto co DJ Sonic. O sábado 20 hai misa 1 na honra a Virxen do Carmen e na sesión vermú estará a Alborada e na verbena estará a Alborada e a Orquesta París de Noia. E o domingo 21 hai misa a 1 na honra ao Santísimo Sacramento e na sesión vermú e na verbena estará Tania Beiras. Pois máis adiante chegará a festa do Cochiño, sábado 27 de xullo, e logo xa iríamos cas festas de setembro, que iremos lembrando aquí a medida que vayan achegándose as datas. Cambiamos de tema para falarlles agora de unha nova actividade, en este caso un campamento digital para nenos e nenas de 9 a 13 anos que organiza o Aula CEMIT. Serán dende o 29 deste mes de xullo o 9 de agosto, de luns a venres, en horario de mañán, de 10 a 1. O Aula CEMIT de Cerceda abriu o plazo para que aqueles que queiran inscribirse de xeito gratuito a unhas actividades, a un campamento de informática. Está aberto o plazo e, en este caso, poden anotarse polas mañáns de 8:30 a 2 no Aula CEMIT de Cerceda, que está no Centro Cívico de Cerceda, ou poden anotarse se queren por WhatsApp, no número de WhatsApp 644 52 99 90. As plazas son limitadas, pero a actividade é gratuita. Cambiamos de tema. O Día das Letras Galegas do ano que ven, 2025, se vai dedicar ás cantareiras e a poesía popular oral, personificado en dúas mulleres de Cerceda, entre outras. A Real Academia Galega anunciou que quen recibirá homenaxe
como parte do Día das Letras Galegas do ano que ven, o 17 de maio do 2025, se vai dedicar ás cantareiras e á poesía popular oral. A homenaxe estará personificado en 6 mulleres galegas creadoras e transmisoras da arte e da beleza, entre elas 2 de Cerceda, Adolfina e Rosa Casás Rama de Cerceda, así como tamén Eva Castiñeiras de Muxía e as pandereteiras de Mens, en este caso Prudencia Garrido a Meigende e Asunción Garrido a Meigende, tamén a Manuela Lema Vilar de Malpica de Bergantiños. Pois ben, Adolfina e Rosa Casás, 2 mulleres que naceron na Vila da Iglesia, tía e sobriña, recibirán este merecido recoñecemento pola súa contribución á cultura galega, transmitindo unha tradición centenaria a través da súa música. Tamén temos a sorte de contar con moito material para lembrar a súa obra, como foi en este caso a que difundiu o seu neto, o neto de Rosa, Ricardo Casás, de algunhas das 32 grabacións de Adolfina e de Rosa que recolleu e transcribiu Dorothy Subar, a musicóloga que percorreu Galicia a finais dos anos 70, xunto con Antón Santamarina, para recopilar 1800 melodías e textos do repertorio popular galego. Estas 32 grabacións están dispoñibles no Museo do Pobo Galego para calquera persoa interesada. De aquí, volvemos a felicitarnos todos, especialmente as 2 mulleres de Cerceda que están recoñecidas para o vindeiro Día das Letras Galegas. Máis temas, falamos agora de subvencións municipais para deportistas, entidades deportivas, culturais e AMPAs. Está aberto o plazo para solicitar praza, ou para solicitar, mellor dito, a subvención para as entidades culturais, deportivas, deportistas e AMPAs. O prazo remata este vindeiro venres día 12 de xullo, será o último día. Serán obxecto desta subvención, lembren, as actividades que impulsen no noso concello, pois, en este caso, deporte, cultura, etc. Se alguén quere solicitalo, pode facelo a través da sede electrónica ou no rexistro na planta baixa. As bases atoparanas tamén se queren na web municipal e se teñen algunha dúbida poden chamar ao teléfono de servicios sociais 981 68 60 68. O vindeiro luns día 15 hai unha nova recollida de plástico agrícola que o Concello de Cerceda organiza de xeito gratuito para que todas as explotacións agrícolas e gandeiras de Cerceda podan optar a este servicio. Se queren, necesitan ou queren utilizar este servicio, teñen que chamar previamente o teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76 para solicitar o servicio indicando a cantidade de recoller e os datos do punto de recollida. A recollida será o vindeiro luns día 15. Cambiando de tema, a finais deste mes do 26 ao 31 de xullo haberá ITV de maquinaria agrícola no campo da Feira da Silva. Así que se alguén quere pasar a revisión da súa maquinaria agrícola, pode facelo na Silva, do 26 ao 31 de xullo. Poden pedir cita no 902 30 90 00 ou a través da páxina web www.sicitv.com. Esta semana comenzaba unha nova quenda do campamento de verán que organiza o Concello de Cerceda con moitísimos nenos e nenas que están anotados para estar facendo actividades ao longo das mañáns durante esta época estival e tamén conciliando a vida familiar e laboral. Esta segunda quenda xa está en marcha. Se alguén quere anotarse para a terceira e cuarta quenda, a terceira quenda será do 23 de xullo ao 6 de agosto e a cuarta quenda do 7 de agosto ao 21 de agosto. Precio por quenda, 50 euros en horario normal. Se queren horario ampliado, 70 euros. Se queren inscribirse e anotarse, teñen que facelo nos servicios sociais do Concello, no 981 68 60 68 ou na terceira planta da Casa do Concello. Máis temas, tamén está aberto o plazo de novo para o programa do Inserso, o turismo do Inserso para esta vindeira temporada. Está aberto de novo o plazo para solicitudes para aquelas que por primeira vez soliciten as viaxes do Inserso e que en este caso teñen o plazo aberto ata o 22, día 22 deste mes de xullo. Todos aqueles que xa solicitaran en anteriores ocasións non teñen que volver a solicitala, xa lle chegará esa comunicación. Agora, en este caso, para os pensionistas do Inserso, poden, aqueles novos que queren incorporarse, solicitar ata o próximo día 22, teñen de plazo
para solicitalo. Poden facelo, se queren, a través dos servicios sociais do Concello, dirixíndose á terceira planta do Concello ou por teléfono no 981 68 60 68. O pasado xoves tivo lugar unhas xornadas ou comenzaron as xornadas de formación para coidar e coidarse. Son unha formación que organiza o Centro de Información da Muller da Mancomunidade de Ordes en Cerceda, de autocuidado, movilización de persoas, recursos para axudar, tecnoloxía, corresponsabilidade, etc. Van a ser os días 4, que xa foi, pero será o día 18 de xullo de novo, un 16 e 29 de agosto e 12 de setembro. Se alguén quere, aínda pode sumarse. O noso compañero Manuel Elis estivo ali e captou as palabras da encargada de impartilos, de Eva, e tamén do alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. O certo é que hoxe empeza a segunda edición do programa Ter en Conta, que, como xa vos explicarían antes, porque algo escoitei, é algo financiado polo Fondo Social Europeo, a través da Xunta de Galicia, adírese aí a Mancomunidade, que somos os 7 concellos da comarca, Frades, Tordoia, Trazo, Mesía, Oroso, Ordes e Cerceda, os que vamos a disfrutar deste servicio. O certo é que coidar é moi importante, pero tamén é moi importante coidarse. Eu tamén o vin na miña casa, sei a trascendencia que ten e a carga física e emocional que leva. O certo é tamén que normalmente esa carga adoita recair nesta sociedade nas mulleres. De aí a importancia do que hoxe estamos facendo aquí. E despois é certo que dentro dos grandes desafíos que se presentan de cara ao futuro hai un que é o tecnológico, vencellado á inteligencia artificial, está o desafío da transición ecolóxica, as fontes de enerxía están cambiando no mundo totalmente, pero hai outro desafío que é o envellecemento da poboación. Esa é unha realidade que se está vivindo en Occidente, é que fai que cobre máis importancia que nunca a dependencia e o cuidado das persoas. De feito, xa se establece como o cuarto pilar do estado do benestar. Agora xa estamos falando dun quinto que sería a vivenda, pero o cuarto xa é algo do presente, xa non ten nada que ver co futuro. Hoxe en día hai moita poboación envellecida e, obviamente, hai que cuidala. Sen ir máis longe, o Concello de Cerceda dá de servizo de axuda no fogar 45.000 horas ao ano, que se as desgranamos ao día, aproximadamente son 120 de servicio público que se están dando de medio ao día nun concello como a Cerceda. Entón, entendemos aí a carga de traballo que é. Todo aquilo que confluye na muller, no cuidado de dependentes, é algo fundamental, e de aí o interés deste tipo de charlas, e de aí tamén que tratemos de adherirnos a programas deste tipo, tal e como vimos facendo con outros como Cuidadanas, da Fundación Mujeres, nese caso por parte do Concello de Cerceda, pero tamén a través da Mancomunidade, que presta uns servicios, e bo que as veciñas e os veciños o sepan, que o Concello, ao estar adherido á Mancomunidade, cofinancia uns servicios, pero tamén os recibe, e iso tamén é moi interesante. Despois, en definitiva, eu creo que hai moitos factores que é importante ter en conta. Saber como colocar unha persona a hora de mover un peso, saber coidarse emocionalmente, saber como falarlle, que tamén é moi importante, porque lógicamente tamén ten unha carga emocional e comunicarse ás veces con persoas que teñen dificultades cognitivas e non nos entenden. Entonces, intentar paliar un pouco todas esas cuestións, entendo que é o interés que está detrás dun programa como este, sea algo que neste momento sexa máis necesario ou menos para vós. Eu creo que é interesante telo en conta, nunca mellor dito, de cara ao futuro, de cara ao horizonte, porque nunca sabemos os avatares que a vida nos depara. Así que, moito ánimo, estou convencido de que vos ides portar moi ben e tamén de que vos van tratar moi ben, por iso que nese sentido todo está ben. É certo que os días que faja máis sol, ao mellor mirades para fora e apetece-vos máis estar noutros sitios, ou estar paseando polo Jardín Botánico, pero esa oportunidade tamén a habedes ter cando se acaba a clase. Preséntome, son Eva, son educadora social e traballo en Andaina, non sei se a coñecedes, é unha asociación que está aquí en Ordes, aquí ao ladiño. Moi ben, bueno, esta é a segunda edición do Ter en Conta, como ben vedes, é o Ter en Conta 2. E este ano, en comparación ao ano pasado, ampliámoslo un pouquiño máis. Non sei se algunha de vós participou na edición anterior.
Sí? Bueno, pois as que ides participar, aí vai haber cousas que vos vai sonar, pero vai haber moitas outras que non, vale? Intentamos manter as cousas básicas, pero cambialas, que non vos sexa todo o mismo. Ben, este ano, como ben dixemos, ampliámose, e os módulos de autocuidado, mobilizacións, recursos con responsabilidade xa os demos na edición anterior, este ano aumentase un pouquiño, e faremos comunicación non violenta e ferramentas para a inclusión digital. A parte deso, haberá unhas xornadas tamén para traballar máis en profundidade o temas de enfermidades como Parkinson, demencias e outras enfermidades que afectan, teñen unha connotación máis profunda para a persoa cuidadora, porque teñen un maior desgaste. Debemos ter en conta que non todos os días nos levantamos igual. Non todos os días comezamos o día ca mesma actitude, non é así? Moitas veces non depende só de nós, depende de nós e do noso entorno. Cousas que nos pasan, que lle pasan a outras persoas, influen moitas cousas. Tamén, como ben dixo a compi, o tempo. O tempo é un factor determinante no noso estado de ánimo tamén, vale? Como ben vos dixen, son de Andaina. Andaina é unha asociación que presta os seus servizos a persoas con enfermedades ou trastornos mentais e ás súas familias. Ben, temos 2 centros de rehabilitación psicosocial, un en Ordes e outro en Dodro. Eu son de Dodro, daqui pouco conoso. E despois temos un centro especial de empleo orientado á inserción laboral das persoas con ditas dificultades. A que zonas nos dedicamos, por así decirlo? É a área sanitaria de Santiago de Compostela e Barbanza, pero centrándonos nas áreas rurais. Por qué? Porque nas áreas urbanas o acceso aos recursos é moi fácil. Moitas veces é camiñar un paso e aí o temos, pero nas áreas rurais non é así. Vale? A parte dos centros, tamén atendemos a través de outros programas, como ven sendo atención a domicilio, voluntariado, orientación laboral, etc. Agora ímonos a outro tema, recordarlles que no Punto Limpo de Cerceda ten un horario agora ao longo da época estival, que vai a ser ata o día 30 de setembro, martes e xoves polas mañáns de 9:30 a 1 e os sábados pola mañán de 10 a 1:30. Ese será o horario do Punto Limpo de Cerceda durante o verán. Por outra parte, tamén fai xa 2 semanas que abriu o plazo para o programa de Benestar en Balnearios da Xunta de Galicia, que estará aberto ata o 17 deste mes de xullo. Así que todos aqueles maiores de 60 anos que queran disfrutar de balnearios en Galicia, que sepan que teñen estas axudas que dá para sexa máis económico o programa de Benestar en Balnearios da Xunta de Galicia, e que teñen o plazo aberto para poder solicitalo. Son 10 días en réximen de pensión completa e que poden elixir 15 establecementos de toda Galicia. Están o prazo aberto. Se queren facelo, poden facelo directamente na web da Xunta de Galicia ou a través dos servicios sociais do Concello de Cerceda. En canto aos deportes, recordarlles que a Atlética Silva Ordes sigue competindo, en este caso xa rematando a temporada. Falamos de que tiveron nestes últimos 2 fins de semanas un campeonato galego sub-16 en Pontevedra, donde Alma Bello foi subcampeona galega nos 100 metros lisos, ca súa mellor marca persoal, e foi quinta nos 300 metros lisos. Isto, Alma Bello. Por a súa parte, Adriana Ferreiro foi subcampeona galega en lanzamento de xabalina e foi 7ª en triple salto. Magnífica competición tamén. E, por último, Lucía Calviño foi no campeonato galego 12ª en 100 metros lisos e 12ª en 300 metros lisos. Unha gran temporada para estas 3 atletas. E, por outra parte, no Campeonato de España Sub-18 que tivo lugar en Málaga esta pasada fin de semana, tamén houbo representación co difícil que é competir nun Campeonato de España Sub-18, pois tivemos representación en Atlética Silva Ordes. E, ademais, acadaron unha meritoria 11ª plaza para os 3 atletas da Atlética Silva, tanto en xabalina, home e muller, como en lonxitude. Lara Liste foi a que competiu en xabalina, Ale Rey tamén en xabalina e Raúl Gude en salto de lonxitude. Unha recompensa os 3 a un gran ano. Noraboa.
Ímonos xa co tempo, que as previsións de tempo para que nos di Mete Galicia para mañá en mércores é de que continuaremos ca influencia das baixas presións ca circulación do suroeste. Mañá o día comenzará con ceus moi anubrados en xeral e algunha chuvia feble. A tendencia pola tarde é que as chuvias remitan e teñamos a apertura de claros. As temperaturas mínimas apenas terán cambios, incluso descensos, mentras que as máximas experimentarán xa un ascenso, que pode ser alto na segunda mitad de día. Os ventos soplarán de componente sur con escasa intensidade en xeral. Pois con este tempo revolto rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos na televisión de Manuel Eirís, na redacción que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.